Acompañada da deputada Rosana Pérez e representantes da formación a nivel local e comarcal, a portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, mantivo un encontro na sede da Confraría de Pescadores con representantes do Pósito Nollés. A finalidade da xuntanza non era outra que analizar a situación do sector marisqueiro nunha das rías máis produtivas de Galicia, da que viven directa ou indirectamente un gran número de familias. Por esta razón, un dos aspectos, segundo ela, nos que compre actuar é a mellora das actuais condicións da ría. De aí que non entendan decisións como a negativa do Partido Popular de non apoiar na Cámara Galega unha iniciativa presentada precisamente polos nacionalistas para a mellora da actual depuradora por un importe de 1,3 millóns de euros. Desde o BNG volveremos presionar no Parlamento de Galiza e en todos os concellos desta ría para que se executen as medidas anunciadas de saneamento, porque estamos xogando non só co medio ambiente, estamos tamén xogando con un sector que é un sector económico puxante, importante e que nós creemos que ten moitísimo futuro, non? Outro dos aspectos que preocupa tamén aos nacionalistas é a afectación que pode traer para os bancos marisqueiros a reapertura da mina de Sanfins. Hai uns antecedentes que están aí, sabemos cales foron os problemas, sabemos cales son as complicacións que ten esta actividade mineira e creemos que hai que ser escrupulosos e moi escrupulosas a hora de avaliar os impactos medioambientais, tamén as responsabilidades que ten unha actividade deste tipo, porque é evidente que nada pode poñer en risco a actividade marisqueira, que, insisto, é un dos grandes motores económicos que ten esta comarca, do que viven miles de familias e que creemos que hai que seguir apoiando e potenciando. Pontón tamén fixo alusión a outra proposta que os nacionalistas levaron ao Parlamento para que a Xunta adquira a antiga instalación de Calvo en Esteiro para transformala nun centro que potencia I+D+I, vinculado ao sector do mar. Sería importante que a Administración Pública se fixera con esas instalacións para poder poñer en marcha proxectos de transformación que xeren maior valor engadido. Efectivamente, isto hai que facelo man a man co sector do mar e, sobre todo, necesitase un goberno que este ao 100% con este país.